Acompáñanos esta tarde Iago Fariñas. Iago, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, ves dende Irixo como, membro e participante, evidentemente, do Partido Socialista ali no Concello de Irixo. Empezaches agora nada, hai uns meses. Sí, hai uns meses é a primeira vez que me presentei como candidato a alcaldía polo Partido Socialista. E que tal esta nova faceta na túa andaina? Pois eu estou moi contento, moi ilusionado. Eu creo que con traballo pois se vai poder dar un cambio ao Irixo. Non pudo ser nesta ocasión, porque ao mellor pois temos que traballar máis, de alguma maneira darlle confianza aos veciños para que nos apoien para a seguinte vez. E bueno, eu creo que temos unha labor que é moi digna, que é a da oposición, e aí estamos traballando, facendo oposición e fiscalizando o que fai o goberno, que creo que no caso de Irixo non é pouco, porque creo que temos moito traballo por diante nestes 4 anos. Como ben dices, como concelleiro na oposición no Concello de Irixo, hai moito que traballar. Sí, eu creo que sí, me refiero á labor da oposición, de fiscalizar o que fai o goberno, pois é importante, e se quere facer ben e se quere traballar, pois eu creo que hai moito que facer e moito que traballar. Hai moitos expedientes que se tramitan, que hai que velar porque se cumpla a legalidade, se cumpla realmente os proxectos e as cousas no interese xeral e dos veciños, e neso estamos, como vimos denunciando últimamente, de cousas que vemos que non se están facendo correctamente, e máis cousas pois que iremos sacando a luz e denunciando, e moita documentación, moitos expedientes que temos pedidos que aínda non se nos deu acceso a eles para poder fiscalizar pois o presente, algo do pasado que ten relación co presente, e estou convencido que o futuro hasta dentro de 4 anos, que é a encomenda que nos impuxeron os veciños por ahora. Pedíades uns papéis, referentes a hai 10 anos, que expedientes que todavía creo que todavía non vos chegaron todos, non? Sí, bueno, temos pedido varias cousas. No Concello temos pedido, por exemplo, todos os reparos da intervención do Concello dos últimos 10 anos, porque somos conocedores e sabemos polo compañeiro anterior que estuvo facendo labor de oposición e tamén por outras persoas que hai numerosos reparos de intervencións de cousas que non se fixeron correctamente. Sabemos que hai numerosas facturas que pagou o Concello que non se debían ni se podían haber pagado, porque o interventor había reparado ditas facturas e había dito que non se podían pagar. O alcalde levantou reparos de intervención e pagou igualmente eso. Entendemos, vámoslo estudiar, vámoslo ver, entendemos que non é correcto e sabemos que noutros concellos da provincia hai exemplos de cousas que se fixeron con reparos de intervención pois que terminaron nos tribunais e acabaron ca inhabilitación incluso do alcalde. E é unha dos expedientes e da información que temos pedida pois para estudiar e para de alguma maneira facer a nosa labor, que é a de fiscalizar o goberno. Tamén temos pedido pois determinados expedientes de obras que leva facendo a mesma empresa durante os últimos 28 anos, curiosamente, non o 100%, pero casi o 100%, o 99%, se podría decir, das obras do Concello de Irixo fai unha mesma empresa continuamente, empresa que acabamos de denunciar que se adxudican unhas obras por unhas melloras que despois resulta que non cumpre, co cual, eso entendo que a todas luces, xa o marxen do tema da ilegalidade, poderíamos decir, creo que é un prexuicio enorme para os veciños, adxudican unhas obras para facer unhas obras que non se fan, e despois, vamos ver e fiscalizar se isto é unha cousa puntual ou é unha cousa que se foi repetindo nos últimos anos, co cual entendo que estaríamos ante unha cousa moi grave e, como oposición, o poñeríamos nas maus de quen corresponda para que se tomen as medidas oportunas en beneficio da legalidade, en beneficio dos veciños e do Concello de Irixo. Dices de denunciar, como falas de unhas obras que supostamente xa están pagadas, pero non están rematadas. Non están rematadas estas obras, concretamente, había un contrato, se adxudicaron en base a unha mellora de 16.551 euros, que era unha mellora que ofreceu a empresa para que se lle adxudicaron, que era concretamente un pavimentado no pobo do Quinteiro e de Barro na parroquia de Loureiro. Nos presentamos un escrito a semana pasada, o venres concretamente, pola mañá, pasamos por ali, ainda estaban sen executar esas obras, presentamos un escrito requerindo ao Concello e ao señor alcalde para que requerise a empresa para que se finalizara. Non só non se fixeron as melloras, senón outras obras dentro do proxecto técnico do que había que facer, que era pavimentado en determinados povos, non se fixeron completamente. Había unha serie de metros e unha serie de tramos que había que facer, e se fixeron unha parte deses tramos e non se completou a totalidade.
entendemos que de non denunciarse e de non actuar posiblemente esas melloras ao mellor non se facía, non o sabemos. Vamos a esperar e vamos a ver se o Concello actúa e se terminan de facer esas melloras. Vides últimamente tamén, bueno, con varias partes de obras ou melloras ou non melloras, porque tamén hai algo conflictivo aí nun muro feito, non? Sí, bueno, había un plan tamén que era de mellora de camiños, un plan anterior, donde se aproveitou para facer un muro de perpiaño, un muro importante, porque era dunhas dimensións de máis de 4 metros de alto por, creo recordar, 36 metros de largo. Era un muro moi considerable que costou ademais nada máis e nada menos que 35.000 euros máis IVA e curiosamente pois se foi facer nun pobo, no Pedrouzo, diante da casa do tío político dunha concellera do Partido Popular que a súa vez é prima do alcalde e que, bueno, é que entendemos que a todas luces non resposta a ningún tipo de interés xeral. Se gastou casi tanto nese muro como se ven de gastar ahora en arreglar, supostamente porque están sin finalizar, os camiños de media doza de pueblos. Entonces, eu creo que aquí pois hai un déficit de xestión importante. Eu ademais creo, xa dixen algunha vez, que no Irixo creo que é unha pena que haxa varias categorías de veciños, os que son familia e amigos do alcalde e o resto dos veciños en xeral. Entón, a familia e os amigos do alcalde se lle fai o que piden, costo que coste, aunque non responde a interese xeral, dá igual, e o resto dos veciños pois xa se poden cansar de pedir que non chegan as cousas. Hai necesidades en moitos sitios que non se acometen, camiños que son de interese xeral porque circula por eles moita xente, e non se arranxan ou non se fan nada, infraestructuras, lavadeiros, fontes, e incluso algunha escuela que está sin arreglar a día de hoxe, moitas cousas, se van gastar 35.000 euros por un muro que entendemos que é un beneficio presuntamente particular a todas luces. Ya, como decíamos, ti, bueno, acabas de chegar, ainda que militas no Partido Socialista dende hai anos, como falábamos antes, sí, pero acabas de chegar públicamente ou visiblemente pois, o Concello do Irixo. Como chegas? O sea, supoño que chegas evidentemente con ánimo, pero unha vez que chegas, como atopas o Concello? Mira, vamos ver, eu o Irixo non é que chegue, sempre estuve no Irixo. De feito, a miña familia fai máis de 20 anos que tomou a decisión de invertir no Irixo. Había a casa que era dos meus avós, casa que fai 20 anos xa se arreglou. Nos todo o tempo que se puido, pois se vivía nela e vivimos nela e facemos vida e todo o que podemos, e eu pois sempre me deu moita pena, xa de fai moitos anos, o estado de abandono no que entendo que se encontra o Irixo como concello e todo referente a él. Entón, bueno, fai uns meses, o ano pasado concretamente, pois o compañeiro Javier, que era o portavoz da oposición, o concelleiro do Partido Socialista, pois dixo que non ia continuar. A mí mo comentaron, eu tuve en coñecemento, eu me puxen a disposición do partido, tuvemos unha reunión cos compañeros do Irixo. No Irixo xa había agrupación, había compañeros socialistas traballando, con menor visibilidade, pero igualmente traballando aí, e se fixo unha reunión. Eles me aceptaron, por decirlo de alguna maneira, e aceptaron que eu de alguna maneira pois fora a persona visible deste proxecto, e desde entón pois estamos traballando. Eu creo que 4 anos poden ser moi largos ou poden ser moi cortos, dependendo das ganas e do interese que teñas en traballar. Eu creo que se nos van facer moi cortos porque non nos vai dar tempo de sacar adiante e de alguna maneira informar e dar a conocer todo o que queremos, pero eu creo que é unha faceta e unha experiencia apaixoante e sobre todo vai ser gratificante, porque eu creo que a volta de 4 anos vamos poder demostrar a xente que estamos aquí para traballar, para quedarnos e para facer as cousas de outra maneira, e creo que eso vai ter recompensa dentro de 4 anos. Que resaltaríades? Que queredes? Que promovedes para o Irixo? Vamos a ver, o Irixo eu creo que, e o dixen xa unha vez, saliu nos medios de comunicación, eu creo que o Irixo é un concello rico. E cando digo rico non quero dicir que teña moito diñeiro, que ten un presupuesto eu creo que máis que aceptable. O Irixo a día de hoxe ten 1.100.000 euros de presupuesto. Vale, pero é rico tamén en xentes, é rico en paisaxe, é rico en riqueza cinexética, é rico en recursos naturais, é rico en valor arqueolóxico e patrimonial.
Que pasa? Que todo eso hai que poñelo en valor. Eu creo que o Irixo sería un perfecto concello dedicado e que podería ter moitas posibilidades no tema turístico. É unha pena que a día de hoxe nun concello tan grande como o Irixo, un dos máis grandes da provincia de Ourense, non haxe unha casa de turismo rural, a que había pechou. Pero pechou porque realmente o Irixo, desde o concello, non se oferta ningún tipo de actividade cultural. Non hai ningún tipo de actividade de ningún tipo que dentro do concello se faga. Sí que é verdad, bueno, este fin de semana había unhas probas de automobilismo de 4x4, que son pois actividades interesantes, pero que non chegan. O Concello ten que dinamizar, ter un programa cultural e de actividades de todo tipo, de culturales, deportivas, de caza, de pesca, un montón de cousas. Debería ter unhas casas de turismo rural e, sobre todo, poñer en valor un gran patrimonio que creo que é único para o Irixo, porque creo que o Irixo é un dos concellos de Galicia, posiblemente, non o que máis, pero un dos que máis riqueza arqueolóxica ten. Non nos olvidemos que o Irixo ten 6 castros, ten moitísimas mámoas e moitísimo patrimonio arqueolóxico neste sentido. Un concello como Campo Lameiro, que creo que non ten o millor, debe ter a mitade de patrimonio que ten o Irixo, non o que diga eu, polo que me comentan expertos neste tema, eu teño falado con xente de diversos grupos de arqueoloxía que están interesados nestes temas. En Campo Lameiro leva investido a Xunta 10 millóns de euros, ten un centro de interpretación da cultura castrexa, arqueolóxica, de todo. No Irixo non hai absolutamente nada, os castros están enterrados e non se pon en valor absolutamente nada. E eu creo que todo eso se podería poñer en valor, dinamizar, e dentro do Concello hai que facer un montón de cousas. Curiosamente, o luns pasado vense de aprobar unha moción que parte dos grupos da oposición, dos 3 grupos da oposición, que se aprobou por unanimidade, que era volver a abrir a biblioteca municipal. Unha biblioteca que levaba case un ano e medio pechada, que é vergonzoso, porque nós incluso na moción se aportaba unha serie de fotografías donde fai un ano e medio levan parte do fondo bibliográfico desa biblioteca pegados ás ventanas, cas persianas levantados, o sea, estragando os libros, sin ningún tipo de utilidade. E é unha pena, e hai que empezar por aí. O Concello de Irixo hai moitas máis cousas. No seu momento se cedeu parte do grupo escolar, a edificación do grupo escolar, parte do grupo escolar se cedeu ao Concello, presuntamente para facer unha guardería que na Xunta do bipartito se podía haber feito, o alcalde e o Concello non a quixeron facer, se dixo que se iba a pedir unha subvención para facela, e ao final pois non se fixo nada. Se dixo que como non había nenos que non se iba a facer. É unha mágoa porque eu creo que primeiro hai que dar posibilidades. Nós na campaña tiñamos unha proposta que era ofrecer 3.000 euros por cada neno que nacera no Irixo, empezar a poñer mecanismos e incentivar de alguna maneira a remontar esa tasa de natalidade que no Irixo é desastrosa, e a partir de aí, pois, nenos no Irixo, nenos con millor sendo tendo as raíces no Irixo, están no Carballiño, están en Lalín ou están en Ourense, que poderían vir po Irixo, e dar polo menos as infraestructuras e os mecanismos para animar a xente a que veña o Irixo e a que lle compense ser veciño do Irixo. E que volta ali, como distía, a xente que está fora, si ten medios, non? Si non hai guardería, pois se tes nenos non vas ir ali. Se non hai guardería, para que vas ir ali? Claro, se tú non tes ningún tipo de actividades, se tú non tes arranxados pois os camiños, se tú non tes un servicio de, pois non sei, un transporte público municipal que podería haber, porque o Irixo é un concello moi extenso e podería ter un transporte municipal perfectamente para comunicar todos os pueblos ca capitalidade do concello. Se tú non te podes mover, non te podes desplazar, non che dá ningún tipo de incentivo, pois ao mellor xa te quedas no Carballiño. De feito, hai moita xente do Irixo que está residindo no Carballiño porque é máis cómodo residir aquí que o mellor non residir no Irixo, porque o Irixo a mellor é un pobo que o Concello e os seus xestores o están deixando esmorecer pouco a pouco, e é unha pena porque era un pobo e un concello con moitísimas posibilidades, pero claro, con posibilidades que lle ten que dar xente que cheguemos con ganas e con ilusión de traballar todos os días, mañá e tarde. Non se pode ter unha dedicación exclusiva nun concello, pasar por ali pola mañá e pola tarde estar nun negocio privado despachando. Eso non se pode facer. Tampouco un concello como Irixo se pode permitir ter un sueldo de alcalde, a dedicación exclusiva que non está, e despois outro de teniente alcalde, que agora está máis preocupado do tema da mancomunidade que do concello do Irixo. E eu creo que no Irixo tiña bastante que facer,
sen irse meter no tema da comunidade, que lle costa ademais ao Concello do Irixo 6.000 e pico euros largos todos os meses, que daban para xestionar moitas cousas, que ao mellor entendo que a mancomunidade pois non a xestiona da mesma maneira que podería xestionar o propio Concello do Irixo. E como eso, pois moitísimas cousas que se ve, gastos e cousas que se ven que se fan, non pensando no Irixo no beneficio dos veciños, senón, pois non sei, pensando en que nin no beneficio de quen. E agora estamos vendo, dende logo, según nos estás contando, que hai un montón de, vamos a decir, de puntos, por puntualizar, bueno, que están un pouco escasos no Irixo, ou que non existen, porque, como ben diste, hai moita historia en sí, no Concello en xeral, que, de feito, os mesmos castros están escondidos, non? Están agochados porque non están limpos, e supoño que haberán moitísimas cousas máis tamén sin salir a luz, sin que se coñezan. Home, eu creo que o Irixo, os actuales xestores non teñen interés en nada, porque o ter interés en algo significa traballo, e traballar. Hoxe, para poñer en funcionamento cualquier cousa, un programa cultural, para poñer en marcha o tema dos castros, para facer un centro de interpretación da cultura castrexa, para poñer en marcha cualquier tipo de iniciativa público-privada, ou aunque sea privada, pero desde o Concello apoiala. No Irixo, pois hai unha infraestructura que é unha gasolinera levanos pechada. Eu creo que o Concello aí tiña algo que decir, tiña que apoiar. Nos levamos no programa unha serie de axudas de 3.000 euros a emprendedores do Irixo que quixeran, pois, para estar na casa, sen facer nada, pois, vamos poñer en marcha a gasolineira, vamos poñer en marcha algún tipo de negocio, unha cooperativa de castañas, de setas, de mel, de moitas cousas. E aí tiña que estar apoiando o Concello. Que pasa? Que para poñer todo isto en marcha hai que traballar. E se a filosofía dun é vamos dar unha volta por ali a media mañá, se nos piden unha farola ou un contenedor o colocamos, pola tarde nos vamos ao noso negocio, ou, bueno, pasamos por ali, estamos, cobramos 1.200 euros, no caso do teniente alcalde todos os meses, ou casi 2.000 no caso do alcalde, e cuanto menos fagamos mellor, porque máis descansado temos o lombo. Claro, con esa filosofía non se pode facer nada. Se temos ganas e interese e lle queremos a isto, e teño que decir que a lle querer o Irixo e a traballar polo Irixo, eu creo que non nos vai ganar nadie. Nos poden empatar todos os veciños, pero ganar non nos vai ganar nadie. Se temos ese interese, ese cariño, eu creo que se poden facer moitas cousas. E direi máis, no Irixo hai, pois, media docena de casas rectorais que están caendo todas. O Concello podería facer un plan, e fai xa moitos anos, que podía ter adquiridas estas casas para facer centros culturales, para facer casas de turismo rural, para facer locais sociais, abandonadas caendo. Aí está a casa de Corneda, aí está a casa de San Corme, aí está a casa de Dadín. Non hai absolutamente nada. E non se fai nada. Hai muiños, 100 deles, todos caídos, que se podían arreglar. Hai ríos que se podían arreglar, paseos á beira do río. Hai 50.000 cousas. Me comentaba, non fai moito, me comentaba un señor do Irixo de toda a vida, que, bueno, que por razón de traballo, pois como moita xente, neste caso creo que está en Vigo, me dicía, que os meus rapaces pa aquí non consigo traelos, porque chega aquí o brao e din que fan, que se aburren, porque claro, aquí non hai unha piscina, non hai unha playa onde bañarse no río, non hai nada que facer. É unha pena que concellos moito máis pequenos que o Irixo teñan as súas instalacións deportivas, a súa playa fluvial, as súas piscinas, tal. No Irixo non temos nada. E posibilidades e condicións témolas todas. Pero claro, hai que xestionalas e hai que traballar para xestionalas. Fai 20 anos salían nos medios de comunicación, porque eu teño unha hemeroteca de prensa que me pasaron moitos compañeros que estaban no partido antes que a min, donde xa o Irixo fai 20 anos o Concello, decía a playa fluvial do Irixo, que tiña comprado ali unhas palleiras para facer uns vestuarios, non sei que. Pero, home, por favor, ¿dónde está a playa fluvial do Irixo? ¿Dónde están esos vestuarios? ¿Dónde está a casa rectoral de San Corme que decía o Concello que tiña comprado fai 20 anos? Por favor, non hai absolutamente nada. O que si hai é un desgoberno total, unha falta de interés total, unha falta de ganas total e unha falta de ganas de traballar e de cariño e de amor polo Irixo. E máis, que tipo de xestión hai nun Concello que ten sen cobrar 700 e pico mil euros en impostos, dos cuales máis de 400.000 son do ano 2001 e 2002 e están prescritos. Vamos a ver, claro, se tú faz unha boa xestión, se tú tes os teus ingresos, tes posibilidades e ter diñeiro para facer cousas. E, sobre todo, invertila no interés común. Eu creo que cos 35.000 euros esos do Muro do Pedrozo se podían facer moitas cousas.
pero que? Pero hai que querer facelas, hai que pensar no interés xeral, e hai que pensar en que o Irixo é un gran concello e hai que poñelo no lugar que lle corresponde, pero eso, para facer eso hai que traballar, e eu creo que esta xente, despois de 28 anos, ganas de traballar non ten moitas. Creo que xa fai anos que non as ten e creo que agora pois moito menos. E a verdade é que é unha mágoa, e a xente que de alguna maneira nos comprometimos con este proxecto e estamos aquí porque queremos no Irixo, pois nos doe moito cando vemos que se fan as cousas arbitrariamente, que non se fan pensando na xente nos veciños, que aquí a política é pois botar por aquí un pouco de cemento, por alá poñer unha farola e por alá un contenedor, que non hai un proxecto estratégico do Concello do Irixo, que non hai un plan de desenvolvemento para o Concello do Irixo, que hai un montón de cousas que poderíamos facer, como as que falamos, que non se fan, porque para facelas hai que traballar. E hai que estar aí desde as 7 ás 8 da mañá hasta as 3 da tarde, das 4 da tarde, ou mellor hasta as 10 ou as 12 da noite. Falar con un, falar con outro, pedir para aquí para exemplos de traballo de cousas en concellos hai na provincia de Ourense. Hai moitos concellos que hoxe pois, teñen feito un montón de cousas, pero porque se traballou, se fixeron, e tal. Claro, aquí danche unha subvención para arreglar uns camiños, e colles, o que faz é facerlle un muro aí ao primo, entonces claro, eso non é política para un concello, eso é política de amiguismo, de veciños de dúas categorías, os amigos e a familia, e despois o resto dos veciños pois, que se busquen a vida. E iso é no que vamos estar, no que vamos traballar, no que vamos fiscalizar, no que vamos pedir as responsabilidades que faga falta e vamos traballar para lle demostrar aos veciños do Irixo que estamos aquí, que vamos seguir estando aquí os 4 anos estos que nos tocou de oposición, e esperemos que nos vexan traballar, que nos recoñezan o noso traballo, que vamos pois, traballar a tope estes 4 anos, e dentro de 4 anos eu creo que vamos estar en condicións de ter a oportunidade de lle demostrar a xente do Irixo, de fora do Irixo, de que no Irixo se poden facer as cousas de outra maneira e que o Irixo é un gran concello. Estamos rematando o tempo e, dende logo, que nos queda claro que ganas de traballar e ideas non vos faltan. Eso, polo menos aquí, ahora falando contigo, está claro que, bueno, que tedes claro que queredes para o Irixo, os cambios que pretendedes, non? E que o Concello sala arriba, non? Sí, eu creo que ao final con traballo, e sendo unha persona honesta e querendo por demais o mismo que queres para ti, o final sempre é o mellor, pois eu creo que con eso se pode ir a todos lados. E bueno, en eso é a nosa política, en eso vamos a estar os próximos 4 anos. Pois, Iago Fariñas, moitísimas gracias, un placer esta conversa, e seguiremos a expensas de ver o que sucede, que acontece por o Irixo. Bueno, por moitas gracias a vos, e aquí estamos para volver a repetir esta experiencia noutra ocasión. Moitas gracias. Nada, gracias a vos.